aquí presentes e tamén os que están telematicamente. E hoxe, pois, a raíz da convocatoria, que tamén, aparte de saudarvos, pois quero agradecervos a vosa asistencia, o motivo é que hoxe se levou a cabo, debimos de celebrar a primeira xunta de goberno do actual mandato. Aí, pois, como en todas as xuntas de goberno do ámbito local, pois se tratan asuntos ordinarios e outros temas que entendemos que son de actualidade e tamén de interese pola súa importancia. E precisamente na orde do día, o primeiro punto da Xunta de Goberno era o constituir a Xunta de Goberno, a cal pois, vai a ter lugar todos os venres, vai a ter un carácter en principio semanal e se vai a celebrar ás 11 horas da mañán. E vai estar integrada, perdón que aquí lle dei toquei algo da grabación, non se parou. Altamente sensibles. Perdón. Bueno, esta Xunta de Goberno vai a estar integrada, está integrada por 10 membros. Formo eu como presidente da mesma, e logo polos vicepresidentes Marta Fernández Tapias e Rafa Domínguez como vogais, e logo pois tamén estará composta polos diputados provinciais Roberto Carrero, alcalde da Guarda, a Nava Castro, alcaldesa de Ponteareas, Jorge Cubela, alcalde de Cerdedo Cotobade, José Carlos López Campos, alcalde da Estrada, Alejandro Lorenzo, alcalde do Porriño, María Pilar Ramallo, alcaldesa de Marín, e, por último, Jesús Almuiña, o alcalde de Baiona. Eles todos tamén serán vogais. E, lóxicamente, tamén estará integrada a Xunta de Goberno polo secretario Carlos Cuadrado e polo interventor Antonio Graña, aos cales lle quero agradecer aquí públicamente a súa colaboración nesta sempre complexa etapa e momento de traspaso de poderes. Como sabedes, a Xunta de Goberno é un órgano colexiado e necesario que debe de existir en todas as diputacións provinciais e entre as súas competencias e tamén segundo o que se recolle expresamente na lei, atópase a asistencia á presidencia no exercicio das súas atribucións, así como tamén aquelas cuestións, competencias que a presidencia teña ben delegar neste órgano ou mesmo as que marquen as leis. Todos os membros da Xunta de Goberno vimos de distintos puntos da provincia de Pontevedra, pero únenos precisamente a provincia. Así que aquí estamos todos para dar o mellor de nós, para servir, para intentar mellorar a vida de todos os pontevedreses. E xa digo, isto era o primeiro punto da orde do día, a constitución da Xunta de Goberno, e logo un segundo punto estaba recollido en 3 puntos concretamente, pero era unha cuestión importante. E foi que comezamos aprobando recursos por valor de preto de 380.000 euros para 3 concellos da provincia: Covelo, Salceda de Caselas e Tomiño. Con estes fondos, os concellos executarán dende reparación de colectoras de augas pluviais ou reposición de firmes ou ata mesmo a construción de muros de contención e canalizacións diversas. E agora paso a analizar os datos polo miúdo. Tomiño recibirá case 140.000 euros para reparar un colector de augas pluviais situados nun camiño municipal ao seu paso polo núcleo do Mosteiro, na parroquia de Santa María de Tomiño. E aquí o Concello reparará a infraestructura danada tamén o camiño de servicio. No caso do outro Concello beneficiario, Salceda de Caselas, beneficiarase de algo de máis de 135.000 euros. E será para repoñer a rede de abastecemento na parroquia de Picoña, así como tamén instalar ali un novo firme no camiño municipal. Na parroquia de San Xurxo, concretamente no lugar de Curuxeiras, van arranxar taludes, e mesmo construir un muro de contención, efectuar a reposición de firme no camiño e formar unha coneta de formigón. É unha terceira actuación no Concello de Salceda de Caselas, vai a ser no lugar de Cerquido, en Budiño,
onde se van a construir 2 novos pozos de rexistro e se vai a realizar a reposición de firmes. E, por último, en Covelo, un concello que vai a percibir preto de 105.000 euros, concretamente 103.106 euros. E aquí tamén son 3 actuacións, a primeira delas na parroquia de Godóns, na Bugariña, onde se vai a restaurar un talude para garantir a estabilidade e seguridade viaria do camiño de acceso ao lugar, e tamén se reconstruirán canalizacións, arquetas, e se aumentará a capacidade de evacuación de augas pluviais. Xa na parroquia de Santiago de Covelo, no lugar de Carballeda, o que se fará serán repoñer uns tubos danados da canalización dun regato que pasa por debaixo do camiño de acceso ao lugar. E, por último, na parroquia de Casteláns, en Lourido, reconstruirase o muro de contención do parque infantil e campo da festa, reporánse tamén tuberías danadas. Ademais, canalizaránse augas procedentes dos montes de Cabezuda ao seu paso polo viario de acceso ao cemiterio municipal de Castelán. Estos, son unha das diversas cuestións que tratamos, que, como dixen ao principio, consideramos que son de interese, pero a maiores, pois tamén viñen de informar a Xunta de Goberno que imos a realizar unha avaliación interna para coñecer exactamente cal é o estado das contas da Diputación. É dicir, trátase de expoñer con transparencia e sen valoracións a priori de que recursos dispoñemos actualmente para atender as necesidades dos municipios e, por extensión, para atender as necesidades de todos os pontevedreses. E unha vez que coñezamos internamente o estado actual das partidas, analizarémolas polo miúdo e achegaremos e daremos conta delas. Eu creo que os cidadáns de Pontevedra merecen saber os recursos que se investiron e merecen saber a marxe de maniobra da que dispoñemos para executar actuacións, polo menos ata a entrada en vigor do orzamento do vindeiro ano 2024. Isto, nesta primeira comparecencia, pois é o que teño a ben comentarvos á espera de que me formuledes as preguntas que teñades a ben e que eu sepa e poida responder, dito sea de paso. No grupo provincial, os voceiros van a ser Jorge Cubela, alcalde de Cerdedo de Cotobade, e María Ramallo, alcaldesa de Marín. Bueno, a previsión sabedes que son desde que se constituye a corporación, que foi o día 6 deste mes de xullo, son 30 días hábiles e a intención é realizalo, pois, calculamos en 7 ou 8 días hábiles como moi tarde. Non, eso non está feito, é unha decisión que, ademais, só lo sabe o presidente, que non sei se o coñecedes, pero que non foi comunicada a ningún diputado. É algo que, de feito, para a próxima semana, pois vou a comunicar. Isto tamén, responde que eu estou na fase de análise e coñecemento do que son todos os servizos que hai na Diputación, a posible carga que poida haber de proxectos, o Estado, no que están, pois unha serie de cousas que considero que son importantes para determinar as áreas a realizar cada deputado. Tamén, para o pleno de organización, pois achegaremos todas as que son as dedicacións dos 14 deputados que conforman o goberno provincial. Non todos van a ter dedicación, digo 14 deputados porque somos, xa digo, os que estamos no goberno. Ben, oye, pois, moitísimas grazas e grazas a vos e disculpade. Eu sabedes de que concello son, non? Sí, vale, pois ali temos un uso horario diferente ao resto da provincia. Non é unha hora menos,
pero hai alguén que poda dar fe, entendes? É o mellor que... Vale, co meu uso horario, vale. Pois, pa seguinte poñemos o uso horario meu máis o da... Bueno, oye, de verdade, moitas grazas,